Boas amigos, son o doutor Simón Pardiñas, especialista en cirurxía, implantoloxía e periodoncia. Hoxe imos falar sobre os desgastes dentais. Hoxe en día, a poboación ten menos caries que hai anos, polo que se perden menos dentes por este motivo. Actualmente, a enfermidade periodontal é unha das principais causas de perda de dentes, aínda que non a única. O desgaste dos dentes tamén pode provocar a súa perda. Neste vídeo falamos dos tipos de desgaste, as súas causas e o seu tratamento. O desgaste dos dentes é a perda de esmalte, a estrutura máis externa dos dentes. Nos casos de desgaste máis avanzados, a dentina e o cemento radicular do dente tamén poden verse afectados. Non todos os desgastes dentais son do mesmo grao e consideración. É importante distinguir o tipo de desgaste que pode sufrir un dente, xa que o tratamento variará en función da orixe. Entre elas atopamos a abrasión dental, a fracción, a atrición, a erosión e a reabsorción dental ou radicular. A fracción é unha perda da estructura dos dentes, xeralmente debido a un trauma continuado nos dentes causado por unha forza excesiva sobre eles debido a unha mala forma de morder. Cando se xeran zonas de tensión, prodúcense microfracturas que ao longo prazo poden provocar a perda de esmalte, dentina e cemento. Para tratar a fracción dental, o primeiro que hai que facer é eliminar a causa que a produce. Como xeralmente é causado por unha mala mordida ou oclusión, aconsellase realizar un estudo para avaliar ou poder realizar un tratamento de ortodoncia e así poder colocar os dentes na súa posición correcta e asegurarse de que se enmallan correctamente entre sí. A abrasión é unha perda da estrutura dos dentes debido ao contacto dos dentes con elementos abrasivos, como o uso dun cepillo de dentes demasiado duro ou unha técnica demasiado agresiva. Estas abrasións tamén poden ser causadas por unha prótese removible mal axustada, que provoca un desgaste progresivo do dente. Para tratar unha abrasión dental é necesario poder restaurar a anatomía e a estrutura orixinais do dente, para o que se adoitan empregar empastes, coroas e incrustacións en función da gravidade do desgaste. É igualmente importante eliminar as causas destas abrasións, como por exemplo modificar as técnicas de escovado, usar un cepillo de dureza media ou axustar correctamente as próteses. A atrición é o desgaste da superficie dos dentes debido ao contacto entre elas. Este proceso prodúcese con frecuencia en pacientes bruxistas ou apretadores. Sendo o bruxismo a principal causa deste problema, a solución será enfocada en tratar este hábito, sexa mediante tratamento de ortodoncia ou o uso de férulas de descarga. A erosión dental é a destrucción da superficie dos dentes causada por elementos externos, normalmente produtos químicos ou ácidos, como os contidos nas bebidas carbonatadas. Un consumo excesivo deles pode provocar a perda de esmalte. Este problema tamén o sofren as persoas con refluxo esofáxico ou trastornos alimentarios como a bulimia ou a anorexia nerviosa, xa que o contacto frecuente dos ácidos gástricos coa superficie dos dentes fan que se erosionen progresivamente. A erosión é lenta e pode pasar desapercibida antes de que o paciente observe algún síntoma, como son sensibilidade aos cambios de temperatura, doces, ácidos, etc. A diferenza das caries dentais, a erosión prodúcese incluso en lugares onde non hai placa dental. Para tratar as erosións dentais, o principal, como nas anteriores, é eliminar o estímulo causante. Isto é, por exemplo, reducir o consumo de bebidas carbonatadas ou ácidas en pacientes que consomen moitas. Se o problema provén de trastornos alimentarios ou refluxo esofáxico, debería poñerse en mans dun especialista na materia. A reabsorción dental ou das raíces son defectos nun dente que poden afectar ao esmalte, dentina, cemento e pulpa. Estes defectos normalmente son causados por traumatismos, tratamentos de ortodoncia, quistes, dentes impactados, enfermidades sistémicas, idiopáticas ou xenéticas. As reabsorcións poden ser externas ou internas. Dependendo da área afectada pola reabsorción, pode ter diferentes tratamentos, que poden incluir endodoncias, empastes, incrustacións ou, en casos moi avanzados, a extracción dos dentes. Como o desgaste dental adoita ser moi gradual,
Non sempre é doado detectar este problema. Non obstante, hai algúns indicadores que poden axudarnos neste proceso. A medida que se deteriora o esmalte, a dentina transparéntase a través del, mostrando unha cor máis amarelada. É por iso que as persoas con desgaste dental adoitan ter os dentes máis amarelos. Unha fricción e contacto excesivo entre os dentes tamén poden producir pequenas gretas na superficie do dente ou incluso fracturas. A medida que se perde a capa máis externa e protectora do dente, que é o esmalte, os estímulos como o frío, os doces ou ácidos poden transmitirse máis facilmente á dentina e ao interior do dente, é dicir, ao nervio ou pulpa. Cando o desgaste dos dentes xa está avanzado, pode causar unha pulpite, é dicir, unha inflamación da pulpa dental, que é un problema moi doloroso. A dimensión vertical é a altura dos dentes ao morder. Unha diminución da dimensión vertical debido ao desgaste dos dentes pode dar un aspecto máis envellecido, xa que hai menos distancia entre o queixo e o nariz, e pode causar problemas nas articulacións temporomandibulares e causar problemas de queilitis angular nas esquinas dos beizos. Como case calquera outro problema oral, o desgaste dental pode evitarse seguindo certas pautas. Empregar cepillos de dentes de dureza media. Empregar pastas dentais cun índice de abrasividade baixo. Non lavar os dentes inmediatamente despois de consumir alimentos ou bebidas ácidas. E visitar periódicamente ao dentista. Este foi un novo capítulo de Dentalk onde falamos sobre os desgastes dentais. Se vos gustou o vídeo, non vos esquezades de suscribiros á nosa canle e podedes deixar todas as vosas dúbidas nos comentarios dos vídeos. Moitas grazas!